reflexionar. En maio de 2008, a señora alcaldesa informaba que a vicepresidencia compromete 1 millón de euros para construir o centro social de Cangas na antiga Casa do Mar. Transcurrido máis de ano e medio, pregunto, cando se inician as obras para dito centro social? Ou todo resulta que é engaño máis aos veciños, unha vez máis como moitas outras cousas que usted nos ten acostumbrada? Cando se firmou o contrato para 1 millón de euros do centro social, señora alcaldesa? Por escrito, preguntaré primeiro ao ex-vicepresidente e despois de contestar. Pero usted dixo que Saltiña, vamos, a súa palabra usted falta a verdade. Terceira pregunta. Como a señora alcaldesa sempre me responde que contestará por escrito as miñas preguntas e ata a hora non fixo máis que mentirme, volvo a preguntarle cando responderá as preguntas que lle levo feito esta conselleira de fai un ano e medio. Moitas gracias. Neste momento non lle podo dar unha data, pero será o antes que poida. Espero que sea antes de que se vaya do goberno, porque levo 2 anos e medio esperando. Pode ser. Algún outro rogo ou pregunta? Pregunta non, é rogo. Me parece perfecto. Mire, vou dicir que usted a min non me vai a gustar. Non vai a coaccionar para nada a miña función na oposición como conselleiro. Seguirei poñendo e vou poñer as súas continuas atropelías nas sociedades competentes en coñecemento das sociedades competentes a continuas, incluso de sus sistemas. Como aquí se faltou constantemente a verdad, estou esperando a redacción desa acta para ver a conocimiento e despois reflexionarei eu. E terceiro, rogo que traiga aos plenos que serene os debates. Pois usted está para serenar, non para